¡Está! ¡Ya somos zen! ¡Ven, ven! Pues eso, nada, creo que quería hacer un vídeo así un poco simple, porque... no sé, no tengo grandes ideas ahora para hacer un vídeo de 2 suscriptores. Pero quería hablar sobre un tema que me estaba pasando muy últimamente, que dijeronme, ¡buah! No sé por qué no fas os vídeos en castelán, sabes que terías máis alcance, non sei que, tal. Xa o simple feito de querer facer os vídeos en galego, xa me, de certa maneira, me limita a ter menos alcance. Pero que eu non quero ter alcance, non quero ser un youtuber famoso. Eu simplemente quero, pois iso, darlle un uso lingüístico galego, de certa maneira, unha dinamización, que foi o que dixen ao principio no meu primeiro puñetero vídeo. Xa vamos con 50 vídeos ou algo así, está moi ben. Pero iso, que non sei, non, esa xente que se dedica a decirme que podía facer vídeos en castelán, olvidade, pois, porque iso non vai pasar aquí, nesta canle polo menos, o sea. E a verdade é que estou moi contento, porque... Non gaño nada con YouTube, obviamente. De feito, non podo ni activar a monetización co galego. Pero non me importa, porque o que eu quero non é iso. E ademais, grazas aos vídeos en galego, pois saquei un monte de experiencias. Coñecín un monte de xente, tiven a oportunidade de vivir moitas experiencias. Todo o tema dos coches eléctricos, fíxome coñecer a moitas persoas. Todo o que estou acadando con Xiaomi foi grazas tamén aos vídeos, e non o cambiaría por ningún diñeiro do mundo que pudese gañar con YouTube. Así que a conclusión deste vídeo é iso, que estou moi contento con todo, grazas a vos, e que se tedes, pois, unha pequena intención de querer gravar vídeos en galego e non vos decidides por alguna razón, facedio, non o fagades por o que cuidades sacar deles, sino porque vos gusta. Seguro que algo tedes de recompensa. Así que nada, espero que vos gustase este pequeno vídeo falando sobre o tema, e veña, mirámonos no seguinte. ¡Chao! ¡Au!